As furnas da Mariña lucense son auténticos laboratorios naturais, así que quixen mergullarme na de Rinlo para documentar a súa biodiversidade antes de que chegue o outono. Entre a forza da auga apareceron estes alevíns de pinto, tamén coñecidos como maragotas, pequenos viaxeiros resistindo a un puxe do mar. Mentres trataba de rexistrar estas algas azuis, de súpeto sorprendeume un sargo acastañado, ou sargo real. Para min foi como atopar un shiny no océano, porque o habitual é ver exemplares moito máis claros. E non era o único tesouro. A paisaxe mariña estaba chea destas algas candelabro. En Galiza coñécense máis de 600 especies diferentes de algas mariñas e cada unha cumpre cun papel esencial no ecosistema. Cada merguño na Mariña lucense é diferente e cada encontro é un recordatorio da riqueza que se agocha baixo as augas galegas. Saúde, natureza e vida salvaxe.